Moi boa tarde. O 26 de setembro do ano 1982 pairaba neste pabillón o medo e a angustia perante unha situación crítica. Estábamos reunidos para tratar do futuro do nacionalismo. O futuro do nacionalismo nun contexto dun Estado español excluinte, a España do imperio nun momento de exasperación, aínda estando nun momento de democracia, iso sí, controlada e limitada. Un momento de inquisición, un momento onde se dictaba mesmo nas institucións democráticas a que e a quen había que ser fiel. Non o que había que respetar, senón a quen había que ser fiel. Nada menos que a todo o conteúdo de forma e de fundo da Constitución española. Foi precisamente pola honradez de deixar claro que nós respeitábamos a Constitución española, pero que non podíamos ser fieles a ela, polo que os nosos deputados do bloque de Segá foron expulsos do Parlamento galego xustamente nunha atmósfera de agresión, acose e derrubo posterior ao golpe do 23F. Pero neste pabillón o que nos salvou foi principalmente a vontade da unidade. Sermos unidos frente á adversidade e sermos unidos tamén para lograr os nosos obxectivos. E había que facer unha rectificación táctica. Todo era posível menos cair na marxinalidade. Queríannos levar á marxinalidade. E nós tomamos boa nota para non facer precisamente o xogo aos que querían eliminar o pobo galego nunha representación política xenuína. E teño que dicervos hoxe aquí que naquel momento nós guiábamonos só por unha bandeira, a bandeira da patria galega, a bandeira azul e branca. A bandeira azul e branca ao que nós tiñamos engadido unha estrela, esa estrela que lle dá tanta vitalidade, que a fai fermosa, moito máis fermosa, estéticamente estitilante. Así representa emancipación, esforzo e liberdade sobre o pouso fundamental da historia e do noso povo. E fixemos tamén o esforzo por non sermos miméticos dos demais, nin por facer mitificacións do alleo, aínda que esteñamos dispostos a deprender dos de fora. Pero, sobre todo, fixemos unha profesión de fe na capacidade do noso povo. E vos preguntaredes cais foron os debates fundamentais de todos os que ali ben intencionadamente queríamos sair daquela situación crítica. Parecen debates aparenciais, pero eran debates moi de fundo. O primeiro debate foi como denominar a nova forza política que tiña que iniciar unha nova andaina, non de ruptura co pasado, senón de continuidade co pasado, pero anovando o que fixese falta para adaptarnos tácticamente aos tempos que corríamos. O resultado foi manter a palabra bloque. A palabra bloque que tiña unhas resonancias negativas e positivas.
pero crédeme nunha cuestión. As positivas estaban todas vinculadas a que mesmo a imaginación popular máis lonxana do BNG sabía que aqueles da bandeira con estrela eran os que defendían as causas populares. Teño escoitado a un rapaciño de Lugo: "Oh, eses son os que nos defenden", cando veían esas bandeiras con estrela nas manifestacións. Pero é que era ademais a consolidación dunha sigla, e era moi difícil volver a introducir unha sigla a nivel social nos tempos mediáticos que nos esperaban. E a segunda discusión foi se debía denominarse a forza política nacionalista ou non. Pero acertamos, compañeiros e compañeiras. Moitos intuíamos que viña un futuro moi difícil, onde se iba deslegitimar as posicións nacionalistas, tildando as de terroristas, de fanáticas, de fundamentalistas, non porque fosen fanáticas, nin terroristas, nin fundamentalistas, senón porque eran un dos aguillóns fundamentais para lograr auténticas democracias, para lograr a igualdade dos povos, para transformar a estrutura institucional do Estado español en un Estado plural, realmente respeitoso da diversidade que ten. E hoxe somos nacionalistas. Somos nacionalistas porque acreditamos que o pobo galego existe, que non existe unha abstracción que se chama pobo español, nin un sollo ente político que se chama o Estado español. Somos nacionalistas porque respeitamos os dereitos e as liberdades individuais, pero acreditamos fondamente en que as persoas pertencemos a un colectivo e a nosa vida ten sentido en función desa colectividade. Somos nacionalistas porque temos unha visión do mundo contraria ao dominio, ás guerras de ocupación, aos asesinatos, ao que son aparatos de Estado represivos que solamente queren manter o statu quo. Mirade o mundo no que vivimos. E somos nacionalistas porque profesamos fondamente o pacifismo. Non queremos guerras, nin entre nós, nin queremos guerras a nivel planetario. Permitídeme que vos diga e que sempre recoñezamos que todo o novo está en xerme agachado no vello. Nós o único que fixemos foi un esforzo continuo, adaptado a cada circunstancia histórica. E hoxe seguimos fieles á bandeira azul e branca de Galicia. Móvenos a bandeira azul e branca con estrela precisamente porque confiamos en sermos capaces de lograr a emancipación social do noso pobo. Non somos, aínda que respeitamos, fieis a bandeira roja igualda. Non é a nosa bandeira. Queremos dicelo alto e claro.